Este é un inodoro automático e case que podemos dicir inteligente, xa que ofrece todo tipo de comodidades con só activar este mando ou incluso a través do teléfono móvil. É unha das novidades que formará parte da mostra que organiza mañá nas súas instalacións de Boisaca a empresa Casa y Baño. Aí, por exemplo, o lavabo este novo que funciona automáticamente, só o inodoro novo, que non é unha novedade en sí exclusiva, pero é unha novedade máis avanzada de Groe. Hai un grifo que desde a túa casa podes convertir a auga xa con gas, é dicir, abres o grifo e salche auga se queres normal ou salche con gas. Depois, en canto a cerámica, hai cerámica con menos espesor pero con alta resistencia. En canto a muebles de baño, temos diseños clásicos, vanguardistas, suspendidos. En canto a novedades de colas, que é un produto que a xente non lle dá importancia, pero realmente hai que darlle moita importancia, presentamos unha serie de pegamentos, o que a xente chama cementos colas e pegamentos novos, que realmente é a base da cerámica. Mañá en Casa y Baño daránse cita arredor de 150 profesionais na 7ª convención deste tipo que organiza a compañía. Os asistentes poderán atopar nun mesmo espazo as últimas tendencias en todos os elementos, como por exemplo, grifería ou cerámica. A convención organízase porque evidentemente pola variedade de produtos que temos nós e durante as novedades que se presentaron ahora nas feiras todas, tanto nacionales como internacionales, nos traemos aquí as últimas tendencias para que, evidentemente, os distintos clientes nun solo día sean capaces de ver todos os produtos e todas as novedades que se presentan aquí. Pero este encontro non se trata só dunha simple exposición de produtos, senón que tamén estarán presentes os expertos de distintas marcas para ofrecer as pertinentes explicacións. Ao mesmo tempo que a presentación de produtos, traemos os técnicos de cada fabricante para que eles expliquen as características técnicas, porque nos entendemos que un produto cerámica, o mundo do baño, que a nosa especialidade non é un azulejo, non é unha grifería, non é un mueble de baño. Detrás de iso hai algo máis, porque para justificar porque un precio dun produto hai que saber. Isto sempre dixo porque os coches todos valen distinto precio. Algo terán que ter. E no noso mundo pasa igual. Entón, os técnicos das fábricas mandan profesionales e cada fábrica explica os seus produtos. Características, ventaxas, resistencias, calidades. Casa y Baño reunirá así a profesionais sobre todo de España e Portugal, aínda que conta con 300 puntos de venda en 11 países.